Elaborar un manual sobre debates electorais que sirva de referencia a todas as televisións españolas, tanto públicas como privadas. Ese é o obxectivo principal deste evento. A Facultade de Ciencias Sociais e da Comunicación acolleu o seu primeiro Congreso Internacional sobre debates electorais televisados e novas formas de comunicación política. Un evento no que houbo diferentes conferencias e mesas de debate nas que expertos e profesionais reflexionaron sobre o presente e o futuro deste sector. Isto é un proxecto que é do Ministerio, nunha concurrencia competitiva, un proxecto que temos a 3 anos, estamos no ecuador do proxecto, ano e medio, e ao final, temos varios, en realidade, dentro da convocatoria de retos. Entonces é un reto social, pois, temos con nos a Forta, a Federación de Televisións Autonómicas, pois un pouco que buscan é, ter sobre a mesa, distintas perspectivas e enfoques á hora de organizar algo tan complicado como pode ser un debate electoral ou cuestións relacionadas con campañas electorales, onde entran por medio cuestións xurídicas como pode ser a Xunta Electoral. Por este congreso pasaron un total de 15 poñentes, dende un dos maiores expertos nos debates electorais de Estados Unidos, Alan Schroeder, ata a exsecretaria do Estado de Comunicación, Carmen Martínez, ou o exministro e secretario de Organización do Partido Socialista, José Blanco. Todos eles analizaron a evolución destes debates televisados nos últimos anos e falaron da irrupción das coñecidas como segundas pantallas. Unha das cuestións básicas é ver se a axenda dos políticos e a axenda dos medios tradicionais a hora de pactar un debate coincide coa axenda e os temas que interesan aos usuarios das redes sociais. Outra das cousas moitas veces non coincide, non? Son temas distintos. Uns creen que a axenda política vai por unha banda ou a axenda mediática e moitas veces os usuarios das redes sociales están a demostrar que os temas que lle interesan son moi distintos dos que moitas veces se debaten. O obxectivo deste evento era poder crear un modelo de referencia para todos os debates televisados e para iso diferentes expertos deron a súa opinión sobre cales son os modelos e os formatos que mellor se adaptan aos novos tempos. Por unha banda existe o conflicto moitas veces entre televisión pública e televisión privada, non? Entón unha televisión privada, pois evidentemente débese a audiencia e unha televisión pública débese a unhas normas, unha xunta electoral central que regulan os debates e a veces fai que os debates poidan ser máis encorsetados. De todos os xeitos, o que sempre é certo é que non podes dar, se non tes audiencia, xa de por si non podes dar servizo público, porque dar servizo público e se ninguén te escoita nin te ve, pois en realidade a calidade do servizo público, non? Un congreso que pechou xa as súas portas e no que se estableceron as bases sobre as que se deberían configurar os vindeiros debates electorais. Debates como os que se celebrarán proximamente coas eleccións xerais.